Na idade mínima, por exemplo. Xoguetes de instruílos un pouco. Van xogando e máis van vendo a vida. Que lle sirva tamén para algo, non só telo aí de adorno ou usalo 2 veces e xa. Que desperten a creatividade dos cativos e, por suposto, que sexan seguros, que non teñan pezas pequenas e cousas así. E que non teñan pilas tamén. As pilas, sí, pilas fora. Así que non pesen moito, non sexan de madeira, mellor. Por se van directo a algún primo maior que non fagan dano. Home, pois fíxome sobre todo en que señada coa da que ten, non? Bueno, tamén un poquinho no precio, claro, porque por suposto. Que sean lo más complejo posible para poder ellos usarlo bien y que no tengan dificultades con él. Claro, eu penso que a teoría todos a temos máis ou menos clariña, non? Como estaban dicindo aí na rúa, pero logo, pois na práctica, ás veces non o temos de todo claro. Porque claro, Iago, cales son como os principais riscos, non? Que nos poden dar os xoguetes dos nenos? Eu penso que o principal risco en cativos de menos de 3 anos que é o risco de afogar ou tragar accidentalmente, bueno, non accidentalmente, intencionadamente, as pezas pequenas dos xoguetes. Tamén hai outros riscos, por exemplo, se un xoguete ten unha correa, os cativos moi pequenos poden estrangularse con ela. Estas urxencias pasan. Xoguetes que teñan, por exemplo, bordes moi cortantes tamén poden facer cortes, pero bueno, o corte normalmente non compromete a vida do cativo. E despois tamén o perigo das pilas, que é un perigo que sempre existiu, porque parecen inofensivas, parece que son como unha moeda, pero o problema é que todo o que teña voltaxe eléctrico pode facer unha reacción electroquímica no noso corpo. Un experimento que fixen onte coa miña filla foi trasladar a carga dunha pila a unha cubeta que tiña auga sal, en un extremo formábase lixivia e no outro extremo formábase sosa cáustica. Se un cativo traga isto e acaba no seu esófago, en cuestión de 2 horas pode acabar con unha perforación do esófago. Entón, son cousas importantes. E hai un risco novo, que é o risco de inxestión de imáns. Inxestión de imáns? Sí, porque antes os imáns de cando eu era pequeno non eran suficientemente potentes para ser perigosos. Pero agora, esos imanciños de neodimio, que hai algúns xoguetes que son como de construcción, xuntando todos os imáns, son moi potentes para os pequeniños que son. E ao xerar un campo magnético moi potente, curiosamente o risco non é tragar un imán, o risco é tragar 2, ou tragar un imán e un obxecto de ferro, porque pode causar unha unión entre 2 nas miñas tripas que poden causar unha isquemia, é dicir, que poden deixarse en riego unha zona do intestino, provocar unha obstrucción intestinal polo fortemente pegados que quedan no noso intestino entre 2 asas distintas, ou comprimir unha arteria. É dicir, que recomendarías, non, a eses pases reais que teñen aí nas cartas xoguetes con eses imáns tan potentes? A partir de que idade? O máis importante é fixarnos nas instruccións, porque normalmente, por legislación europea, en España temos uns xoguetes que indican para que edade están indicados. Isto é porque unha serie de institucións como se dice isto? De avaliación destes xoguetes... Que teñen un selo de calidad, claro, non? Sobre todo califican, é dicir, comprueban se o xoguete se pode inserir ou non. Se se pode inserir, entón, automáticamente abandona a calificación de menores de 3 anos. É dicir, se un xoguete pon que non se pode utilizar en menores de 3 anos, que son os máis perigosos, porque son os que exploran o mundo coa boca, normalmente, se o compraches en España, nunha tenda física real do teu barrio, está bastante garantido que é moi difícil que o rapaz se intoxique con ela. Outra cousa é se o mercas por internet, ou é un xoguete antigo que ti tes da tua casa, que ti xogabas con el, e daquela era moi normal, porque claro, todos temos ese punto nostálxico de, bueno, na miña época non había tantas precaucións e non pasaba nada. Claro, nos aqueles anos 80 tan ideais, eu con 8 anos iba a mercar 2 paquetes de tabaco de Boncalo para meu pai e non pasaba nada. E bueno, era todo seguridade nas rúas, vías aí todos os yonquis ao lado da iglesia de San Bartomeu, nada, era todo un idilio. Realmente en anos un pouco máis perigosos que eso. Que pasa? Que eu, os 80, tiña pelo, entón, bueno, non me doi a rizartroxe que teño no pulgar, entón o veo con certo idealismo, pero certo é que hoxe o mundo máis seguro para os nosos cativos e cada vez que detectamos un novo risco é mellor evitalo. Totalmente, porque, por exemplo, con estas peciñas, que outra das recomendacións que vexo aí, non? Claro. Que pode pasar con estes puzzles, sobre todo a partir de que idade?
a partir dos 3 anos de idade sobre todo. O sea, a partir dos 3 anos de idade... Para min o terceiro ano de idade é como a barreira, porque é cando o rapaz xa deixa de chupar cosas. É dicir, o normal é que calquer Esa deixa cativo... de explorar ca boca, como nos dicías Claro, antes, exactamente, ¿no? Porque a boca no noso cerebro ten unha alta área dedicada á exploración cos obxectos ca boca. De feito, se nos dese por meter unha cosa na boca, adiviñar que estructura é, adivinaríamos se temos unha chave, unha moeda, etcétera, etcétera, porque temos un montón de órganos táctiles na boca. E os rapaces pasase o mundo, o sea, pasase a infancia metendo cosas na boca, explorando que pinta ten. E claro, isto é un auténtico perigo para eles. Tamén, que me olvide dicir, as canicas, todos xogamos con elas, pero claro, está moi ben xogar con elas con 8 anos, pero non é bo xogar con elas cando tes 1 ou 2 anos, porque o normal é que acaben no estómago. Aquí o bo é que o normal é que se non te atragantas con elas, ao final acaben no pañal. Entón, bueno, é unha cousa que xa ten un poquinho menos de perigo. E logo, por último, o do afogar que dicías ao inicio, non? Elementos como, por exemplo, a correa, non? Que leva ese canciño de peluche, que ollo coidado con iso, non? Efectivamente. De todas formas, de todos xeitos, se temos un xoguete que non estamos nós seguros de se é seguro ou non, porque non nos fiamos moito do selo ou non ten selo, hai cousas que podemos examinar moi facilmente. Aquí, por exemplo, este canciño que vemos, pois lle podes, inda que ten un tornillo para non poder quitarlle a pila, se fedella o rapaz un pouquiño por aquí, ao final vai conseguir sacar a pila, porque ten un montón de buratos por donde meterse. Entón, isto, aínda que é moi riquiño, porque ves aí como se move, pois ten os seus perigos. Pero temos como comparación este outro que está bastante ben, é dicir, está escondida a pila en primeiro lugar. Despois, non lle podes atopar por aquí, non podemos atopar por aquí por donde, é dicir, non hai forma de obter a pila se non é desatornillando o parafuso que ten. Entón, isto é bastante máis seguro, inda que aquí non lle vexo eu o selo, non sei se no seu momento tiña o quitaron ou que. E ademais isto, pois fíxate que riquiño é, porque mira que ben saca a súa lingua, incluso cando para de camiñar. Mira, isto é unha maravilla. Pero bueno, sobre todo, este ten pinta de ser bastante seguro, inda que non lle vin o selo. Pero o ideal é poder contar co selo. Contar con selo e que os elementos de seguridade revelas ese chocante xoguete, Iago. Que teña selo, importantísimo consello, me parece, para todos os pases reais. E logo tamén o que non sexa fácil extraer elementos perniciosos como poden ser as pilas ou os imáns. Doutor, moitísimas gracias. As pilas ten moi mala fama, pero son todas perigosas. Estas son máis doadas de tragar, pero todas son perigosas. Todo o que teña electricidade é perigoso tragalo. Non, quedou clarísimo. Moitísimas grazas, como sempre, doutor, por acompañarnos.